Hércules de Edicións vende sacar unha nova edición revisada e actualizada de Galicia Inmaterial, Galicia Máxica, da man de José Luis Casteleiro e Miguel García. Un percorrido polo folclore galego, desde costumes, mitos, tradicións, supersticións, festas, tamén gastronómicas, nas que dividen en dous capítulos toda esa maxia, digamos, que rodea as nosas supersticións. Un primeiro capítulo está dedicado ás prácticas pagás na Galicia rural, mitos, religiosidade e festas, e un segundo capítulo de mitos e lendas con santuarios e lugares máxicos e seres míticos. Algúns moi coñecidos e outros non tanto.